111 días despois, a farola volveu a farola. Vémolo xa nun xornal semanal no que a imaxe máis destacada é esta. Máis de medio milleiro de persoas participaron nunha manifestación a favor da educación. Comezamos. Moi boas tardes. 3 meses e 21 días foi o tempo no que a farola non tivo farol que lle dá nome de forma oficiosa. O seu regreso foi o pasado mércores e cun pequeno cambio estático, pois recuperou o bronce orixinal que se perdera baixo varias capas de pintura negra. E mentre xa comezou a construción da fonte, a única dúbida que queda é se volverá a estatua dos cabalos a onde estaba. Pois a Asociación Rapa das Bestas pediu que se traslade a Sabucedo e chegaron a propoñer 3 posibles ubicacións. O alcalde da Estrada, Gonzalo Louzao, asegurou que se van a afanar en valorar a proposta, pois o remate das obras da farola xa está a caer. E esta semana tivemos 2 manifestacións na Estrada. A máis recente é esta. Celebrouse este sábado para pedir que o campeonato de Besalmón, que se está a celebrar hoxe, se suspenda. Pero a máis numerosa foi a do pasado mércores, cando centos de mestres, nais, pais e estudantes percorreron o centro da Estrada para pedir melloras na educación. Esta foi a manifestación máis numerosa nos últimos anos. Reclamaron que haxa máis mestres nos centros educativos para así poder ofrecer unha educación máis individualizada. Necesitamos máis recursos, necesitamos máis profesorado, necesitamos menos burocracia, necesitamos unhas infraestructuras dignas, nas que non haxa goteiras, nas que non se apiñe a xente. Necesitamos unhas clases con menos alumnado por aula, con máis profesorado para dar apoios. Pois defendemos mellorar as nosas condicións de traballo, pero máis que nada da situación educativa en este caso pois da Estrada, pero en xeral do ensino público galego. O profesorado que quere é dar unha educación o mellor posible ao alumnado que temos, que é o futuro de todos, e non podemos. Ante casos tan graves como hai de masificación en tantas aulas, a individualización do ensino, que é o que perseguimos en xeral todo o profesorado, cando estás dentro da aula co teu grupo, faise prácticamente imposible. Un dos centros nos que máis se está a notar esta situación é o IES Manuel García Barros. Eu creo que foi coa supresión da ESO no Antón Losada, pois que o noso alumnado medrou de maneira vertiginosa. Precisamente a situación do IES Manuel García Barros chegou ao pleno do pasado xoves. O Partido Socialista presentou unha moción de urxencia para reclamar medidas que solucionen a situación que se está a vivir ali. Pero ao rexeitarse a urxencia cos votos do PP non se chegou a debater. No pleno tamén se aprobou o novo regulamento de extincións e honras, a creación dun servizo de transporte que conecte o rural e a reversión do antigo xulgado número 1. Non prosperou a moción socialista para crear un centro interxeneracional. Arde o cadro eléctrico dunha empresa no Alto da Cruz. Só houbo que lamentar danos materiais. Varios mestres de Mallot puideron coñecer a forma de ensinar no ciclo de Madeira. Presentan un proxecto para rehabilitar vivendas baleiras no rural estradense. A semana virá marcada polas sucesións de días de chuvia, sendo o mércores o único día no que pode non chover. E como saben, no momento no que a publicación deste vídeo estáse xogando un partido decisivo para o estradense, pois deste resultado e dos seus contrincantes dependerá que poidan xogar os playoffs ou non. Lóxicamente non lles podemos ofrecer os resultados nin contarlles que está pasando, por iso imos rematar este xornal semanal dun xeito un tanto especial. E aquí hai uns días, L.D. Lewis sacou o seu último tema, Inferno Vermello, que vai sobre o estradense. Por iso rematamos con el. Moitas grazas por estaren aí e vémonos a semana que ven. Estradense, Roxe branco hasta o final. 100 anos contigo, e os que quedan por loitar. Estradense, a estrada contigo. 100 anos de historia, orgullo e sacrificio. Estradense, Roxe branco hasta o final. 100 anos contigo, e os que quedan por loitar.